Tras 6 días de encerro e máis de 2 anos esperando a ser recibidos pola Xerencia da Área Sanitaria, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza decidiu intensificar as protestas. Este enterro simbólico congregou a máis dun 100 de persoas no hospital para denunciar a morte do sistema sanitario público, con listas de espera que en algunhas áreas acumulan meses ou mesmo anos de retraso. Seguimos co peche porque levamos non 6 días, senón 2 anos esperando resposta das autoridades sanitarias a unha petición que lle fixemos de reunírense con nós para falar das listas de espera, que creo que calquera de vos sabe perfectamente que aínda que as que fan públicas, que non consideran para nada as segundas citas como listas de espera, son máis baixas, a realidade que vemos na pantalla do noso móvil cada día é que hai listas de espera de 1 ano, de 2 anos, de 6 meses, para cousas que afectan gravemente a nosa saúde. Claro, ao mellor para unha urxencia vital non, pero para cousas que afectan e que te deterioran moitísimo, sí hai esas listas de espera. Só pedimos falar, non pedimos que nos lo solucionen de inmediato, non pedimos maxia, pedimos falar. Entonces, o que están demostrando é que a súa capacidade de diálogo é entre 0 e -1. Tan só piden ser escoitados tanto polo xerente da área sanitaria como polo director do Hospital Comarcal para abordar a actual situación das consultas con especialistas, especialmente no que respecta a segundas citas e revisións. Mentres non o teñan resposta, seguirán co peche no hospital, agradecendo ademais o gran apoio cidadá ante esta protesta, posto que lembran a sanidade é de todos. A resposta da ciudadanía é moi boa, tivemos moitísimo apoio desde o primeiro día, xente que se sumou, incluso xente que non pertence á plataforma en ningún momento, sumouse ao peche, viñeron facer quendas, valorámola moi positivamente. Imos seguir, señor xerente, señor conselleiro, señor director, xa sabe onde nos ten, estamos aquí no noso hospital, porque é noso de todas e todos nós, esperando pola vosa resposta.